Esta imaxe que están a ver foi captada polas cámaras de seguridade dun dos restaurantes do Grove no que entraron a roubar nas últimas horas. A Vilameca está a sufrir unha vaga de roubos que ten moi preocupados a veciños e comerciantes. Piden un reforzo da vixilancia para evitar novos casos. Unha situación semellante vívese tamén estes días en Noia, onde xa entraron a roubar na piscina municipal e no campo de fútbol Julio Mato. Que tal, saúdos? No caso de Noia, o importe dos botíns é tan baixo que sospeitan que máis que roubos, a intención dos autores era atentar contra as instalacións nun claro exemplo de vandalismo. De contado, imos con detalles, antes titulares. Convocan en Muros unha concentración para demandar a incorporación dun pediatra. Vai ser este sábado no Curro da Praza. O Sergas leva un ano sen cubrir a baixa de longa duración dun dos médicos, polo que o servizo conta con tan só un facultativo compartido con Carnota. A conselleira do Medio Rural desprazouse esta mañá ata Noia para coñecer as novas instalacións do albergue da Chaínza. A reforma do inmoble contou cunha achega de 200.000 euros xestionada a través do Grupo de Desenvolvemento Rural de Loa con fondos LEDER. O albergue entrará en servizo este verán. As farmacias de Pontevedra daránlle visibilidade ao lipodema, ao linfedema e a insuficiencia venosa. O Colexio de Farmacéuticas da provincia vai poñer en marcha unha campaña pioneira na man de asociacións de pacientes que padecen estas patoloxías. Buscan dar información e asesoramento sobre unhas doenzas moi descoñecidas. A Fundación Galega contra o Narcotráfico organiza a semana que ven a súa gala anual. Vai ser o mércores día 30 no auditorio de Vilagarcía. O acto inclúe a entrega dos premios Nécora de Ouro a persoas e entidades que loitan contra as drogas e tamén a actuación do grupo tradicional Cantos da Terra. A entrada é libre e de balde. E o Festival de Cómic de Pontevedra, o Vedra Gráfica, adiantase un chisco este ano por mor do Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte que a cidade acollerá a finais de xuño. Así este ano o Vedra Gráfica será entre o 22 e o 25 de maio. Despois coñecemos máis detalles da súa programación. E agora imos arrancando as novas do día en Canal Rías Baixas. Detido un home como presunto autor dun delito de violencia machista en Pontevedra logo de darlle unha puñada á súa parella. O pasado luns o 112 recibía un aviso no que se sinalaba a discusión dunha parella no interior dun vehículo no barrio de Monte Porreiro. Ata o punto desprazáronse axentes da policía local que localizaron a parella no interior do turismo. A muller estaba axitada, nerviosa e chorando, mentres que o home permanecía inmóvil no lado do conductor. Os axentes entrevistáronos por separado e os dous confirmaron que mantiñan unha relación de parella e que discutiran. O home non presentaba ningunha lesión visible. Non así a muller, que tiña no lado esquerdo da cara unha zona vermella e un pouco inflamada. Ao preguntarlle, explica aos axentes que durante a discusión colocou a man no brazo o home e este reaccionou dándolle unha puñada. De feito, confirmou que fora ela mesma que enchamara ao 112 para denunciar os feitos. Ante esta situación, a muller foi trasladada a un centro médico e os axentes procederon á detención do home. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista e o 016, un número de balde que non queda rexistrado na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Preocupación no Grove pola vaga de roubos que están a sufrir na vila. Varios negocios de hostalería e vivenda sufriron nos últimos días a visita dos ladróns. Mesmo a algunha persoa pola rúa tamén sufriu algún ataque. Os comerciantes reclaman máis vixilancia policial, en especial pola noite. O Concello acaba de activar o que denominou Plan de Acción Inmediato, coa convocatoria da Xunta Local de Seguridade e a petición de reforzos da Garda Civil. A vaga de roubos que está a sufrir o Grove deixa imaxes como esta. Se a grabación que captaron as cámaras de seguridade da taberna de Beli na avenida de Beiramar. O ladrón entrou por unha fiestra reventando un dos barrotes. Coa cara tapada revisa a caixa e acaba conseguindo como botín o bote das propinas que tiña entre 100 e 200 euros. O asalto a este local tivo lugar na madrugada do domingo ao luns, na mesma noite na que entraron noutros dous restaurantes en unha tenda de golosinas. E na madrugada do luns pro martes entraban neste outro local en Pandemillo
a través desta fiestra, cerrando cunha pequena rebarbadora un dos barrotes. Na vila, os veciños din estar preocupados, reclaman máis presenza policial. Tú tienes un negocio y también que te estén a entrar es chungo y puede haber un problema de que pues también alguien esté dentro y entonces lo mejor es que pongan vigilancia nocturna. Siempre hace falta más, ¿eh? Y además aquí hay otros problemitas añadidos. Pues si esto se deja a desmano, pues mientras no pongan vigilancia nocturna, yo creo que sí, porque es todos los días. Tamén están preocupados en Engrobes ante a cantidade de roubos que se están a rexistrar. Temos unha preocupación moi grande porque é verdad que xa nos últimos meses houbo varios roubos, xa había algo de alarma, pero nos últimos días pois a cantidade de roubos é tremenda. Piden tamén un reforzo da vixilancia porque din dende hai anos notase a falta de axentes da Policía Local e unha menor presenza da Garda Civil. Consideran que é fundamental que se aumente a vixilancia especialmente pola noite para disuadir os ladróns ou impedir novos roubos. Simplemente o que pedimos é pois un plus nestes momentos, neste momento puntual de que pois sí, hai unha serie de persoas, como falamos, pequenos delincuentes por situacións seguramente de desesperación, non? Pois algún tipo de vicio e que non digamos que sexan malas persoas, pero o estado de necesidade fai que estén afectando a familiares, amigos, coñecidos e perxudicándonos a todos en xeral. Dende o colectivo de comerciantes xa mandaron un escrito ao Concello e outro á subdelegación do Goberno en Pontevedra. Mais que nada, ofrecendo tamén a nosa colaboración, pero buscando, solicitando unha solución xa porque non podemos seguir así, con esta situación de inseguridade. O Concello xa reaccionou activando o denominado Plan de Acción Inmediato para facerlle fronte a esta situación. Ademais de convocar de forma urxente a Xunta Local de Seguridade, o Goberno local solicitou a Delegación do Goberno que se reforce a presenza da Garda Civil no Grove, priorizando o municipio na planificación de patrullas. Ao mesmo tempo, tentarase reforzar o corpo da Policía Local, nestes momentos baixo mínimos con ata 6 ausencias. Para iso vanse valorar posibles contratacións temporais e a convocatoria de novas prazas. Por último, explican dende o Concello, tamén se está a estudar a implantación de sistemas de videovigilancia en determinadas zonas, un asunto delicado e sensible dende o punto de vista xurídico, din que xa están a consultar. En Noia, a piscina municipal e o campo de fútbol Julio Mato foron obxecto de actos vandálicos nos últimos días. A Garda Civil abriu unha investigación para identificar os autores dos roubos e tamén dos danos rexistrados nesas instalacións municipais. As instalacións deportivas adoitan ser un branco doado para os amigos do alleo. Aproveitando o horario nocturno, accederon ao interior da piscina municipal de Noia e o campo de fútbol de San Lázaro, onde causaron importantes danos. O importe das contías subtraídas é moi baixo, polo que sospeitan que máis que un roubo, a intención dos autores era atentar contra as instalacións nun claro exemplo de vandalismo. Se tramitou a denuncia correspondente ante a Garda Civil para que intenten indagar quen é o autor deses feitos. As cuantías sustraídas son cuantías mínimas, por eso digo que é maior o desperfecto que o que é a entidade económica, porque estamos a falar de 75 euros ou 50 euros no caso das instalacións da cantina. Ademais dos gastos que suporá a reparación dos danos asumidos pola Administración, dende o Concello lamentan os prexuizos que supoñen para os usuarios as instalacións, posto que ven alterado o seu normal funcionamento. Ese tipo de comportamentos que en moitas ocasións pois non conleva nada máis que unha serie de destrozos e de danos tanto aos bens municipais como tamén unha afección aos servicios que se lle prestan aos veciños, porque tales actos vandálicos e eses roubos que se produciron pois acaba conlevando un retraso na utilización desas instalacións. O Curro da Praza de Muros vai acoller este sábado unha concentración para demandar a incorporación dun pediatra. O Sergas leva un ano sen cubrir a baixa de longa duración dun dos médicos, polo que o servizo conta con tan só un facultativo compartido con Carnota.
Non se trata dunha situación nova nin puntual, senón que dende o Centro de Saúde de Muros levan tempo advertindo das carencias do servizo de pediatría. Xa vai alá máis dun ano dende que un dos médicos permanece de baixa, sen que dende Sanidade se procederá a cubrir a súa vacante. Deste xeito, o servizo conta tan só cunha pediatra que pasa consulta tamén en Carnota. En consecuencia, uns 900 nenos de ambos os dous concellos son atendidos tan só por unha profesional, que tampouco é sustituída durante as vacacións ou permisos. Nestes casos, os pequenos son derivados a outros centros de saúde como Noia e Outes ou atendidos por outros médicos de familia que non son pediatras. Ante esta situación que xa se prolonga demasiado no tempo, a alcaldesa remitiu un escrito á Consellería de Sanidade exixindo unha solución urxente para recuperar a normalidade no servizo. Tamén dende o Concello apoiarán a concentración prevista para este sábado ás 12:30 no Curro da Praza, convocada polas AMPAs e o tecido asociativo do municipio no marco da campaña Muros quere pediatras. Máis cousas, o Partido Popular de Pontevedra acusa o BNG de boicotear a dragaxe do río Lérez. Refírese Rafa Domínguez ás manifestacións realizadas polo deputado no Congreso Néstor Rego en contra do punto de vertedura dos lodos no exterior da illa de Sálvora. Domínguez recordou que foi o Goberno Central quen decidiu paralizar a actuación en abril de 2021 ou encargar un estudo de lugares alternativos pro depósito dos áridos. O informe chegou neste 2025 en el o CEDEX, dependente dos Ministerios de Transporte e para a Transición Ecolóxica, resolve que o exterior da illa de Sálvora é un punto prioritario. Explica o voceiro popular que actualmente a Xunta está pendente de recibir a autorización do Executivo Central para iniciar a tramitación ambiental e poder licitar as obras da dragaxe do Lérez, unha actuación que sinala como prioritaria. Pero ante a presión exercida polo BNG en contra desta decisión, Rafa Domínguez exixiu ao alcalde de Lores que se pronuncie sobre o seu posicionamento. Así, o PP levará unha moción ao vindeiro pleno para pedir o respaldo unánime da corporación á dragaxe. Lores ahora tiene una disyuntiva, tiene que escoger entre ser sumiso a su partido o en apoyar los intereses de su ciudad, de Pontevedra. Si el gobierno dice Sálvora, tendrá que ser Sálvora. Si los expertos dicen que ese punto es el mejor, tendrá que ser ese punto el mejor. Lo que no puede ser es que el BNG del no boicoteo, BNG do non a Inditex, do non a autopista, do non a Ence, do non a Reina Victoria, no puede ser que diga non o dragado. Por lo tanto, queremos un respaldo unánime de la corporación para que no se entorpezca políticamente, una vez más, el dragado del Lérez. O PP, neste caso en Ribeira, levará ao pleno unha moción solicitando a instalación de desfibriladores semiautomáticos nas instalacións municipais. No texto presentado polo concelleiro Álex Vidal, demándase a dotación dunha partida orzamentaria para este fin, co obxectivo de reducir a morte súbita por paro cardíaco. Na actualidade, algunhas instalacións como o Complexo Deportivo da Fieteiras, oficinas de servizos sociais ou a Policía Local xa contan con este equipamento. Os populares considerano insuficiente e instan o Executivo Local a estendelo a outros edificios públicos e zonas de concentración de persoas como o Centro da Raqueta, a Casa Consistorial, o Centro Cultural Lustre Rivas, o Auditorio Municipal ou as praias. Demandan tamén que os vehículos de emerxencia leven a bordo estes equipos. Hoxe celebrase o Día do Libro e en Ribeira a Rapazada organizou un mercado solidario no que intercambiaron libros por alimentos. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A conselleira do Medio Rural desprazouse esta mañá a Tanoia para coñecer as novas instalacións do albergue da Chaínza. A reforma do inmoble contou cunha achega de 200.000 euros xestionada a través do Grupo de Desenvolvemento Rural de Loa con fondos LEDER. A rehabilitación da antiga fábrica de curtidos da Chaínza comeza a tomar forma. Concluiu xa a reforma da primeira das edificacións que acolle un albergue de peregrinos que poderá estar operativo este mesmo verán. Un albergue que ten como finalidade, por unha banda, a rehabilitación de un conxunto de instalacións que era a antigua fábrica de curtidos da Chaínza, que supón aposta en valor a recuperación dese conxunto de edificios, nos que, a parte desta actuación do albergue que ten unha finalidade turística e, sobre todo,
ofrecer un servicio a aqueles peregrinos ou demais visitantes que queiran percorrer ese camiño da ría de Muros Noia, no que levamos anos traballando paralelamente, dar a posibilidade de aloxar unha media de 25 usuarios, que é a capacidade que ten o albergue, distribuído en 6 habitacións, máis unha sétima que está prevista para persoas con mobilidade reducida ou con discapacidade, e dese xeito posibilitar unha ampliación da oferta turística que teñen os distintos establecementos da ría de Muros Noia e tamén os establecementos que coinciden nese percorrido a Santiago. A rehabilitación do inmoble supuxo un investimento de máis de 400.000 euros, dos que 200.000 foron achegados por Medio Rural o abeiro dos fondos LEADER. Levar a cabo proxectos tan importantes como esta rehabilitación, que é dar unha nova vida a un edificio que xa cumpriu pois coa súa función, esa función de curtiduría que tanto traballo asentou pois na comarca, que foi axente de desenvolvemento pois dun concello como a Noia, e agora pois con unha nova vida, que é este albergue, pois para que aquí poidan pernoctar pois eses peregrinos que camiñan cara a Santiago, e que é unha nova fonte de desenvolvemento dun concello como é o caso de Noia. A intención do Concello é seguir a avanzar na rehabilitación de todo o complexo industrial, que acollerá tamén un centro de día. O alcalde de Noia xa adiantou que concorrerán á nova convocatoria desta liña de subvencións, dotada en total con 12,6 millóns de euros para financiar parte do proxecto. Entre tanto, o conselleiro do Mar estivo na confraría de Porto do Son para participar nas actividades formativas que está a impartir a Xunta. Un total de 17 entidades do sector resultaron beneficiarias destas axudas que financian preto dun 100 de cursos. A Xunta de Galicia ratifica o seu compromiso coa formación no sector do mar para garantir a competitividade e o relevo xeracional. Así, a Consellería do Mar financia preto dun 100 de cursos que se imparten en 17 confrarías de toda Galicia. Na de Porto do Son ten lugar estes días un curso de formación básica e seguridade marítima que contou coa participación do conselleiro Alfonso Villares. No que vai de ano xa están executados ou en execución preto da metade dos cursos, que benefician a unhas 900 persoas. Desde a Consellería do Mar estamos a levar adiante unha serie de cursos de formación conxuntamente coas entidades do mar, coas nosas cofradías. En total son as entidades que participaron este ano 17, son formacións 97 e en estes momentos levamos case a mitad de 50 cursos xa dados. Eses hai que sumarlos aos que xa propiamente dá a Consellería do Mar, que levamos ao largo tamén deste ano e o ano pasado 101 cursos. Son formacións en donde son nestes momentos máis de 900 personas as que as levaron adiante, e o que pretendemos sobre todo é acercar a xente ao mar, acercar a un medio, en este caso pois a unha actividade como é a actividade marítimo-pesqueira, que é fundamental para Galicia. Ao fin e ao cabo, Galicia non se entende sin o noso mar, sin a súa xente do mar. Con estas formacións, conxuntamente con todo o diñeiro que temos, en este caso que se está invertindo nas nosas aulas náuticas, nos nosos colexios, centros de formación, falamos de que o 5% do presuposto da Consellería do Mar está destinada á formación. Ademais deste, a Confraría de Porto do Son xa realizou 2 cursos de condución segura de equipos de manutención e un de mariñeiro pescador. Máis asuntos. As farmacias de Pontevedra traballarán para dar visibilidade ao lipedema, o linfedema e a insuficiencia venosa. O Colexio de Farmacéuticos da provincia vai poñer en marcha unha campaña pioneira da man de asociacións de pacientes que padecen estas patoloxías vasculares periféricas, a día de hoxe infradiagnosticadas e moi descoñecidas. O obxectivo é que estes profesionais poidan ofrecer información e asesoramento ás persoas, derivándoas... Lipedema, linfedema e insuficiencia venosa non son enfermidades raras, pero sí amplamente descoñecidas, non só a nivel de rúa, tamén no sistema sanitario. O Colexio de Farmacéuticos de Pontevedra quere poñer o seu grande área para mudar esta situación, traballando da man das asociacións de pacientes. Nosotros podemos actuar de varias formas, con nuestro Consejo Farmacéutico, pero también ahí nos quedaríamos un poco cortos, y lo que queremos es intentar derivar a esos pacientes a las asociaciones para que ellos los dirijan hacia los profesionales adecuados. Estes cartéis repartiránse polas farmacias pontevedresas. Tamén todo tipo de información sobre estas enfermidades, sobre as que ademais os profesionais recibiron diferente formación especializada. El tener a unos profesionales sanitarios que puedan decir, oye, mira,
te sientes reconocida, creo que puedes tener esto, otro, sigue esta vía de ruta para poder diagnosticarte. Creo que va a cambiar, pues bueno, en todas estas patologías tan infradiagnosticadas, creo que va a ser un antes y un después. Alba González sabe do que fala. Padece lipedema, unha enfermidade recoñecida pola Organización Mundial da Saúde no 2018, pero que non aparece na Clasificación Internacional de Enfermidades. Si el médico de cabecera, que es la vía de entrada al resto de especialistas, no conoce la enfermedad, no puede diagnosticarla ni, sobre todo, derivar al especialista, que muchas veces consigues llegar al vascular rehabilitador y primero no conoce la patología, o si conoce la patología, saben el nombre, es como saben que tienes lipedema, pero no saben qué pueden hacer por ti. Y es como, bueno, tienes lipedema, es una enfermedad crónica, pues mala suerte. Para loitar contra esta estigmatización, dende as asociacións destacan a importancia da visibilización destas patologías. Hay mujeres que llaman por un linfedema a raíz de un cáncer ginecológico y no tienen ningún tipo de problema. Si hombres que nos llamen a través de un linfedema después de un cáncer de próstata, pues no, porque hay todavía ese problema que tenemos en el entorno que hace que no llamen porque, bueno, entonces todo ese tipo de cosas tenemos que ir eliminándolas y la mejor manera es normalizarlas, visibilizarlas. Hay una enfermedad que solo es de mujeres y sigue habiendo claramente pues un machismo en la sociedad. Eso hay que, si llega a ser de hombres, seguramente le darían más caso, ¿no? Eso es el lipedema. Y después, al final, la insuficiencia venosa y el linfedema secundario es el más conocido, porque la mayoría es post-cáncer, ¿no? Ese sí que se conoce, ¿no? Pero la insuficiencia venosa, como hay muchas fases, hay una CEAP de 0 a 6, pues en las primeras no se le da importancia. Dende os colectivos insisten a hora de denunciar o desamparo de moitos dos pacientes con estas patoloxías ante a falta de atención e recursos no sistema sanitario público. Por iso, teñen que recorrer á sanidade privada, dificultando o acceso aos tratamentos necesarios. Intentar hacer pues unidades un poquito más multidisciplinares desde la sanidad pública, aunque no sean creadas dentro pero que sí que se puedan interconectar los profesionales para un poquito de nutrición, un poquito de ejercicio y las medias, ya sería un avance impresionante, creo yo, para estos pacientes. Precisamente por ser en patologías infradiagnosticadas é difícil saber cantas persoas hai afectadas en Galicia ou en España. Así as cousas, calcúlase que entre as tres pode darse unha prevalencia de 1 a cada 2 persoas. Como cada ano, o Colexio Grupo en Ribeira aproveitou a conmemoración do Día do Libro para facer gala da súa solidariedade. Acompañados por alumnado da Guiño e Artes, desenvolveron un mercado solidario no que intercambiaron libros por alimentos. A Rúa de Galicia en Ribeira acolleu ao longo desta mañá unha iniciativa solidaria que ten ademais unha vertente cultural e de fomento da lectura. Aproveitando a celebración do Día do Libro, o Ceipo Grupo puxo en marcha o seu 8º mercado solidario, no que tanto escolares como cidadáns que se achegaron a talí puideron intercambiar libros por alimentos non perecedoiros. Este mercadillo surxeu a iniciativa fai 8 anos para colaborar con Cáritas e ICE Renovación. Forma parte dun programa que convoca todos os anos a Consellería, que se chama Bibliotecas Escolares Solidarias. E, bueno, o que facemos é intercambiar un libro do expurgo da nosa biblioteca por un alimento que posteriormente se doará a Cáritas e ICE Renovación. Como en anteriores edicións, a resposta cidadá foi do máis positivo, polo que agardan superar os 700 kilos de alimento recadados o pasado ano. Pues aquí estamos cambiando libros por alimentos y también vendimos marcapáginas a €1. Espaguetis, pasta, comida, harina, azúcar y así. Garbanzos, pasta y así. Y bueno, cada vez que se nos agotan algunos libros, pues los reponemos. Y bueno, también estábamos vendiendo unos marcapáginas a €1 y la verdad que nos fue muy bien y ya se agotaron todos. O trasladar a actividade do colexio pois a rúa, pois propiciamos que todo o mundo participe da actividade e bueno, colabore. Os días antes
fomos a pegar carteles con nenos polas rúas, establecementos da cidade, polo comercio local, para que estuvera a maior parte da poboación de Ribeira informada. Nesta edición sumáronse a iniciativa o CEIP de Artes e o Heroínas de Sálvora da Guiño. A Fundación Galega contra o Narcotráfico organiza a semana que ven a súa gala anual. Será o mércores 30 no Auditorio de Vilagarcía. O acto inclúe a entrega dos premios Nécora de Ouro a persoas e entidades que loitan contra as drogas e a actuación do grupo tradicional Cantos da Terra. A entrada é libre e de balde. Digna Fundación Galega contra o Narcotráfico que aínda queda moito por facer na loita contra esta lacra social. A entidade suma un ano máis de traballo contra as drogas e faino coa súa gala anual. A cita vai ser o vindeiro día 30 no Auditorio de Vilagarcía. Queremos facer un brindis a toda a sociedade e ter un día en especial coa gala de recordo e tamén de sensibilidade e de cariño e de agarimo para as persoas ou institucións públicas ou privadas que siguen loitando e caracterizándose ano tras ano, a veces con poucos medios na loita contra o narcotráfico. Será a 22ª edición dunha gala que, como xa é tradición, inclúe a entrega dos premios Nécora de Ouro. Seguimos cunha tradición non escrita, pero sí que levamos dende fai moitos anos, que é decir desvelar a identidade dos premiados unhas datas antes da celebración da gala. E o que faremos, ou se presentamos o acto en si mesmo, con todo o que vai levar, é o luns a relación dos premiados, que podo anticipar, eso sí que son 5 persoas e entidades que van recibir este ano un recoñecemento especial. Tamén se fará entrega do primeiro galardón do concurso de relatos curtos impulsado pola Fundación. Este ano tamén, e hoxe que día tan bonito do Día do Libro, tamén queremos dicir que este ano, por primeira vez na Fundación, ali na gala, daremos o premio aos rapaces dos institutos que ganaron, que foron merecedores dese concurso de relatos curtos con todo o camiño, que é o primer certamen este ano e que tamén o daremos ali na gala para visibilizar os rapaces, a mocidade e como desde a literatura, igual que facemos co deporte, se pode abrir un mundo moi bonito. A gala contará ademais coa actuación do grupo tradicional Cantos da Terra. É unha maneira dese día confraternizar entre todos, facer un pouquiño de festa, tirar un pouco da xente para que, non sei, de alguna maneira ese día nos coñezamos un pouco máis, nos vexamos as caras e nós o noso traballo, pois alegrar o espírito e a alma da xente para que despois de aí xa salga cada un e se exprese como queira. A entrada á gala, que vai estar conducida por Loli Gómez, e de balde ata completar a capacidade do auditorio. E o Festival de Cómic de Pontevedra, o Vedra Gráfica, volverá a dar o tiro de saída ao verán cultural da cidade. Será, iso sí, antes que o ano pasado. A cita tivo que adiantar a súa celebración por mor do Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte que vai acoller a cidade a finais de xuño. Así, este ano o Vedra Gráfica será entre o 22 e o 25 de maio e volverá a traer ata Pontevedra os principais autores de banda deseñada a nivel nacional e internacional. Pontevedra mantén a súa aposta pola banda deseñada. A cidade prepara a terceira edición do Vedra Gráfica, o festival dedicado a esta arte. Este ano cambia de data, celebrarase do 22 ao 25 de maio. Este ano, como coincide o Mundial do Triatlón, tivemos que movelo un poquinho antes para non pisar todas as actividades que se fan na cidade. Vamos a ter realmente un elenco de autores e autoras de banda deseñada de primeirísimo nivel. Durante o festival pasarán pola cidade autores de primeira liña de cómic nacional e internacional. Estarán en Pontevedra Jaime Martín, Javi Rodríguez, Javi Rey, Alicia Jaraba, que realizará unha masterclass no Teatro Principal, Paula Mayor ou Teresa Valero. Vai a ser un festival de banda deseñada internacional, no sentido que van a pasar aquí figuras consagradas, ¿no?, do cómic internacional, e a nos encantanos que en Pontevedra pasen cousas e que pasen cousas con trascendencia que superen, non, a propio Galicia e o Estado. Vedra Gráfica levará as súas propostas a diferentes puntos da cidade. O epicentro volverá a ser a carpa que se instalará na Praza da Ferrería. A gran carpa na Praza da Ferrería, co Obélix xigante, dando benvida a todos os que queiran vir a Pontevedra a ler banda deseñada. Un evento moi interesante con casetas de ventas para editoriais e para librerías de Pontevedra,
e con presentacións e charlas que anunciaremos en breve cando teñamos todo na páxina web. Ademais, a Fundación Moldes acollerá unha exposición de orixinais dos últimos libros de Corto Maltés. A Casa Consistorial abrirá as portas ao público para visitar unha mostra de 40 orixinais do coleccionista Jaume Baquer e o espazo Nemo Non será o escenario da exposición da obra de Teresa Valero. Pois así imos marchando, señores, a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.